Que tal, saúdos? O delegado do Goberno en Galicia e o alcalde de Caldas acordan o impulso dunha nova alternativa á variante oeste. A nova proposta unirá a N640 coa N550, resolvendo o problema do paso de camións polo centro urbano, pero cunha menor afección no territorio respecto ao polémico trazado inicial da variante. Coñecemos os detalles de contado, xunto con outras novas do día. Xornada de folga no comercio textil e de calzado da provincia de Pontevedra para reclamar que se manteña o convenio provincial. Preténdese sustituir por un novo coñecido como Arte, que se está a negociar en Madrid coas grandes cadeas, un cambio que suporía a perda de dereitos para as traballadoras. A Xunta inxectará 2 millóns de euros á Universidade de Vigo para impulsar medidas de avance do Campus CREA de Pontevedra. Farase a través do convenio asinado entre o Conselleiro de Educación e o Reitor da Universidade co obxectivo de desenvolver un plan de mellora no período 2026-2028. O BNG levará ao Parlamento unha serie de iniciativas sobre o mal estado en que se atopan os portos de Ribeira. Demandan que se garanta o mantemento básico en materia de limpeza, pavimentación e seguridade. Mentres non sexa así, exixen a Portos unha exención no pago das taxas. O Portonovo gastronómico segue medrando. 21 establecementos, dos máis que o ano pasado, participan este ano nesta cita impulsada polo Concello de Sanxenxo. Na ponte do 1º de maio, a localidade ofrecerá unha completa variedade de tapas, todas elas coa raia como protagonista. Ademais, salienta tamén o reforzo da programación paralela. E o 40 Rally de Noia xa está en marcha. Este sábado disputarase a xornada principal cun percorrido de máis de 170 km. Daniel Verdomás, líder do Campeonato Galego de Asfalto, parte como un dos favoritos. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa nova alternativa á variante oeste de Caldas. Aí os están a ver, o delegado do Goberno en Galicia e o alcalde de Caldas acordan o impulso dunha nova alternativa á variante oeste. Pedro Blanco e Jacobo Pérez mantiveron un encontro no que abordaron esta nova proposta que, segundo apuntan, permitirá mellorar a mobilidade no municipio e resolver o problema do paso de camións polo centro urbano. A nova proposta céntrase na construción dunha variante que unirá a N640 coa N550. O trazado contempla a conexión entre ambas vías mediante unha infraestructura que garanta a funcionalidade necesaria para desviar o tráfico, especialmente o pesado que se dirixe cara a P9 e o porto de Vilagarcía. No encontro entre o delegado e o alcalde informouse que o Ministerio de Transportes xa avanza coa tramitación do estudo informativo co obxectivo de desenvolver unha solución máis viable tanto dende o punto de vista técnico como ambiental. Nese sentido, salientaron que esta nova proposta terá unha menor afección no territorio respecto do trazado inicial da polémica variante oeste. Calcúlase que este proxecto terá un orzamento de 12 millóns de euros. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
Seguimos con máis cousas á espera dos resultados definitivos da autopsia practicada ao cadáver aparecido no porto de Ribeira. O informe preliminar non aprecia indicios de criminalidade. Gaña así peso a hipótese do suicidio que sempre defenderon os máis achegados á víctima. O corpo de Amador Mos Orellán aparecía a primeira hora do martes encadeado a unha escaleira auxiliar do Peirao de Ribeira. Portaba a carteira coa documentación e o teléfono móvil protexidos por unha bolsa de plástico, o que podría indicar a súa vontade de ser identificado. A pesar de que os indicios semellan descartar unha morte violenta, o procedemento para esclarecer o suceso segue aberto no xulgado de Ribeira. E noticia que víamos tamén en titulares, xornada de folga no comercio téxtil e de calzado da provincia de Pontevedra. Os seus traballadores estaban chamados pola CIGA a parar este venres para reclamar que se manteña o convenio provincial. Preténdese sustituir por un novo coñecido como Arte que se está a negociar en Madrid coas grandes cadeas, un cambio que suporía perda de dereitos para as traballadoras. Ademais de concentracións en diferentes vilas da provincia, conseguindo o peche intermitente ou total de moitos establecementos, as dependentas manifestáronse en Pontevedra. Esta imaxe repetiuse ao longo da xornada na provincia de Pontevedra. Os comercios de calzado e textil mantiveron as súas portas pechadas, algúns durante todo o día e outros de forma intermitente. Os seus traballadores estaban chamados á folga pola CIGA. Consideramos que para nós aquí en Pontevedra é un éxito, é a primeira folga que se fai no comercio textil desde fai moitísimo tempo. Cando un convenio novo nace, e xa con respecto ao convenio que temos, de repente, por facer o mesmo traballo vas a cobrar 2.000 euros menos, ou, por exemplo, os domingos e festivos, en lugar de ser totalmente voluntarios, xa no convenios estatales nos están dicindo que vamos ter que ir a traballar e aínda por encima as retribucións van a ser menores. Veiga refírese ao convenio coñecido como Arte, que se está a negociar en Madrid coas grandes cadeas. Actualmente existe un preacordo asinado con comisións obreiras. A CIGA reclama que se manteñan as negociacións a nivel provincial, xa que o convenio pontevedrés é máis vantaxoso. De feito, hoxe, aquí na provincia de Pontevedra están reunidas tanto patronal como sindicatos para abordarse algo, prácticamente o texto que casi está acordado para asinar seguramente na vindeira semana. Si o día 20, que vai ser o luns, realmente van a levar a cabo ese preacordo que asinaron comisións, al final directamente o convenio provincial non tería ningún tipo de incidencia, desaparecería. Claro que evidentemente o salario por normativa laboral non se poden baixar por haber un cambio de convenio, por suposto, evidentemente, pero as novas contratacións van a pasar ao novo convenio e todos os demais dereitos, excepto, evidentemente, o salario, vai a ter repercusión. En Vilagarcía houbo concentracións a primeira hora da mañá e en Pontevedra celebrouse ao mediodía unha manifestación. Decenas de traballadoras acudiron ao chamado da CIGA para defender os seus dereitos. Que a primeira folga despois de moito tempo convencer tamén, a xente que este implicada, pois é bo que se implique, que entenda que un rumbo que se vai a coller pois non é o mellor para nós. Por exemplo, no caso de Inditex, algunhas das demandas pasan por manter o 100% da nómina dos traballadores no caso das incapacidades temporais. Plademar Muros Noia presenta alegacións ante Augas de Galicia no marco do proceso de extinción da concesión que Naturgy tiña sobre os 3 saltos hidroeléctricos do río Tambre. Este permiso de explotación que se outorgaba a esta empresa caducou. E iso abre unha oportunidade histórica que a plataforma entende que non se debe deixar pasar. A través dunha serie de alegacións presentadas, Plademar Muros Noia pretende poñer fin aos baleirados realizados polas empresas concesionarias en coordinación coas mareas e sen aviso previo. Accións que, segundo a entidade, provocaron avalanchas de auga doce que baixaron a salinidade da ría. Depositaron lodo sobre os bancos marisqueiros e causaron mortaldades masivas de marisco. Parte dos mariscadores que presentan estas alegacións son xente que ten estado mariscando a flote na ría ca agua hasta o pescoso e de repente abrirse o embalse e poñer en peligro hasta a súa propia vida. Non falemos xa evidentemente de que se abra o embalse ca marea en baixo, con todo o arrastre que significa de marisco, e que non se teña xa, é unha cousa de responsabilidade, pero tamén é unha cousa de boa praxis, como mínimo avisar ás cofradías.
que están ca concesión desa ría. É unha cousa de sentido común, de ética, de bo comportamento, máis alá das cuestións económicas e de seguridade. A pesar de telo denunciado ante Augas de Galicia nos anos 2023 e en 2024, elevar o caso mesmo a Valedora do Pobo no ano 2025, sempre obtiveron a calada por resposta. Coas alegacións presentadas, Plademar pretende como primeira opción que os altos do Tambre revertan a xestión pública. No caso de optar por unha nova concesión privada, piden que o prego de condicións inclúa protocolos obrigatorios de baleirado e se poñan sancións proporcionais polo incumprimento destas obrigas e indemnizacións directas para o sector marisqueiro, principal afectado por estes danos. Ahora, xusto que se vai a renovar esa concesión, pois que se pudera ser que a concesión fora pública, que volvera a ser público, se non, bueno, pois que esa actividade non solamente genere beneficios para a empresa, que non solamente genere electricidade, sino que tamén repercuta económicamente na xente de Noia, de Muros Noia e tamén no marisqueo. Porque aínda que se teña en conta as outras cousas que pedimos fundamentales e que levamos pedindo sempre, como é un protocolo de desembalses, como é que o sector marisqueiro participe na xestión dese embalse, como tamén pedimos que os beneficios que se obteñan tamén repercutan no sector marisqueiro e na contorna, porque aínda protegendo ao máximo a ría vai a haber perjuicios, vai a haber uns efectos do embalse da súa actividade no sector do marisco. Polo tanto, creemos que tamén debe a empresa parte dos seus beneficios que repercuta no sector marisqueiro, que ao final non é repercutir só nos mariñeiros, é repercutir en Noia e en toda a contorna. E o BNG levar ao Parlamento unha serie de iniciativas sobre o mal estado en que se atopan os portos de Ribeira. Demandan que se garanta o mantemento básico en materia de limpeza, pavimentación e seguridade. Mentres non sexa así, exixen a Portos unha exención no pago das taxas. Non é a primeira vez que o BNG faise eco do mal estado dos peiraos non só no termo municipal de Ribeira, senón en toda Galicia, ademais de instalacións deterioradas que dificultan o labor dos profesionais e mesmo poden supoñer un risco para a súa seguridade, botan de menos un mínimo labor de mantemento que garanta os servizos básicos nos portos, especialmente no de Ribeira pola súa importancia comercial. Mentres non sexa así, exixen a exención do pago das taxas aos usuarios. Que Portos de Galiza atenda, porque o manda a propia normativa de Portos de Galiza, atenda os servicios mínimos, os servicios básicos de calquera porto. Insisto, refírome a limpeza, refírome a iluminación, refírome a pavimentación das estradas que cruzan o porto. En segundo lugar, que atenda á solicitude do Consello de Pesca de Ribeira do ano pasado, donde se lle solicitaba unha planificación de actuacións que precisan os portos do Concello de Ribeira, non só este o porto comercial, para tratar de eliminar as seivas e que, polo tanto, os usuarios podan desenvolver a súa actividade con total normalidade. En terceiro lugar, que se lle exima das taxas que pagan os usuarios do porto mentres os servicios non se presten ao 100%, como se deberán prestar polo ente público. Ademais das iniciativas no Parlamento, levarán tamén a pleno unha moción demandando melloras nas instalacións das que fan usos profesionais, así como un incremento da seguridade co reforzo do alumeado e a reparación do sistema de videovigilancia que permanece inactivo. En innumerables ocasións se ten feito iniciativas e peticións por parte do propio sector demandándolle a posta en marcha das cámaras que hai no porto para evitar o roubo de combustible, o roubo de apeiros de mariñeiros e demais maquinaria que teñen que utilizar no seu día a día, e vemos como agora mesmo, esta mesma semana, acontecía un suceso onde había o falecemento dunha persoa que podría ter sido esclarecido porque hai unha cámara exactamente no sitio onde pasou e vemos que esa cámara non funciona. Por tanto, non só se está dando manga ancha para que os ladróns poidan seguir roubando nos peiraos, senón tamén que evita e impide facer un esclarecemento dun suceso tan tráxico como ese. Os nacionalistas pedirán tamén á Consellería do Mar que busque, en colaboración co sector, unha alternativa ao declive das descargas do porto comercial da Ribeira. E o Concello de Noia impulsa diversas accións destinadas a reforzar a seguridade e mellorar a resposta ante as incidencias detectadas no municipio nas últimas semanas. Tratan de poñer freo a casos de pequenos furtos e trapicheos que están a provocar unha certa alarma entre comerciantes e veciños.
Co fin de que estes episodios delictivos detectados nas últimas semanas na vila, principalmente referidos a pequenos furtos e casos de trapicheos de drogas, non vayan a máis, o Executivo Nollés decidiu tomar medidas, ordenando maiores controis da Policía Local e reforzando a colaboración coa Garda Civil, que tamén está a incrementar a súa presenza na vila. O Concello procedeu tamén á posta en funcionamento das novas cámaras de seguridade en distintos puntos do casco urbano, a través do sistema Apolo, unha ferramenta que permite optimizar a vigilancia e a capacidade de resposta. No marco deste reforzo da seguridade, o equipo de goberno acordou tamén coa Policía Local novos protocolos de intervención ante situacións específicas, co obxectivo de mellorar a eficacia das actuacións e a coordinación dos servizos. Ademais, procedeuse tamén á ampliación do contrato dos auxiliares da Policía Local. Está prevista a incorporación dun novo axente que actualmente se atopa en fase final de formación. Fontes municipais informaron tamén de que a vindeira semana está previsto convocar a Xunta Local de Seguridade, na que tomará parte tamén o subdelegado do Goberno Julia Valde, co obxectivo de continuar reforzando a coordinación institucional. E seguimos con outras novas. A Xunta inxectará 2 millóns de euros á Universidade de Vigo para impulsar medidas de avance do Campus CREA de Pontevedra. Farase a través do convenio asinado entre o Conselleiro de Educación e o reitor da Universidade co obxectivo de desenvolver un plan de mellora no período 2026-2028. O acordo contempla a posta en marcha de medidas deseñadas para que o campus acade especialización e que abranguen as áreas de investigación, transferencia de coñecemento, docencia e gobernanza. Así, prevese a creación dun centro ou instituto de investigación en creatividade que actúe como nodo de referencia. Tamén darase prioridade á contratación de 10 investigadores pre- e postdoutorais e a incorporación doutros 3 de alto nivel a través de programas como o Ramón y Cajal. No que atinxe a transferencia, impulsarase o desenvolvemento de proxectos con empresas, institucións culturais e entidades sociais que contribúan a estreitar a relación do campus co ámbito cultural galego e a darlle visibilidade no seu marco. De forma paralela, crearánse programas de innovación e emprendemento creativo. En relación á docencia, estudarase a implantación de novos graos artísticos, especialmente aqueles non presentes no sistema universitario de Galicia, e desenvolverase un modelo docente interdisciplinar. Na actualidade, o Campus CREA está integrado polas facultades de Belas Artes, Comunicación, Deseño e Ciencias da Educación e do Deporte, cun total de 2.000 alumnos. Orientado pois ao fomento da creatividade. A creatividade é un valor fundamental para asegurar pois a competitividade pois da nosa economía. Hoxe aquel que crea está innovando e a innovación é un dos fundamentos do presente, pero sobre todo un dos fundamentos pensando no futuro. Dende logo para nós que somos a universidade que ten máis campus, que temos 3, creo que é moi positivo esa especialización, creo que é moito máis doado xerar sinerxias que si pois imaginados que cada titulación relativa coa creatividade unha estivera en Vigo, outra en Ourense, outra en Pontevedra, é máis difícil que haxa esas sinerxías, mentras que especializando os campus gañamos moito. A Deputación de Pontevedra saca a licitación ás obras de conservación do Palacete das Mendozas, sede de Turismo Rías Baixas. A intervención conta cun orzamento de 370.000 euros e vai dirixida a resolver as patoloxías existentes e evitar un deterioro maior. Así, contémplase actuar tanto nos elementos da fachada como muros, carpinterías, barandas e outros elementos, como nos espazos interiores. Tamén se mellorarán as condicións de habitabilidade e salubridade do edificio e intervirase sobre o peche perimetral da parcela, que presenta un estado avanzado de deterioro. A sede central, o corazón, a sala de máquinas deste destino. Anunciaron no mes de febreiro que este edificio histórico, que como sabedes se atopa no centro da cidade de Pontevedra, entrará en obras que lle van a axudar á súa conservación. O obxectivo que perseguimos é resolver as patoloxías existentes e minimizar e evitar o maior deterioro das fachadas, tanto exterior como interior, mellorar as condicións de habitabilidade e salubridade e intervir sobre o peche perimetral da parcela. Porque o turismo só ten sentido se medra da man do respeto e da conservación do que nos fai únicos. Por iso é importante que garantamos que o noso patrimonio histórico siga sendo un motor de desenvolvemento, identidade e futuro.
Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar do Porto Novo Gastronómico Festa da Raia. Este ano nesta cita van participar 21 establecementos. Aquí seguimos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Martín Kodax acolleu este xoves á tardiña unha xornada formativa de boas prácticas. A iniciativa, destinada aos cooperativistas da adega, busca incidir en accións que fomenten unha convivencia armoniosa entre os viticultores, a veciñanza e o medio ambiente. Nestes momentos, por exemplo, a hora de aplicar tratamentos fitosanitarios co obxectivo de diminuir ao máximo o seu impacto en parcelas próximas a vivendas ou a leitos de ríos. Preto de 200 viticultores asociados a Martín Kodax participaron este xoves nunha nova acción formativa impulsada pola adega pro fomento de boas prácticas. A xornada estivo liderada polos técnicos da propia cooperativa. Non deixa de ser importante pois un recordatorio, esta concienciación que debemos facer pois para que todos os viticultores fagamos as cousas pois da mellor maneira posible. No encontro incidiuse no uso responsable de fitosanitarios na procura dunha convivencia o máis armónica posible entre o sector, a veciñanza e o medio ambiente. O código de boa vecindade, non? Pois, olha, preto dunha casa, preto dun curso de auga, preto dunha zona sensible, pois intentar aplicar do xeito pois máis preciso posible, e se hai que facer algunha aplicación manual pois nesas zonas, pois ao final non deixe de ser pois a mellor garantía de que nos vamos a entender pois coa veciñanza e ser o máis respetuoso co medio ambiente posible. Dende Martín Kodax indican que nunca está de máis incidir en aspectos básicos que permitan levar o sector cara a un modelo máis sostible. Acórdome cando empecé aquí, pois parecía que o que mellor trataba era o que máis alto botaba, máis lonxe, máis asubiaba a máquina. Hoxe que iso nos moleste, incluso que falemos con o noso viticultor, con o noso veciño, e dixe, mira, proba así que fago eu así, desta maneira, eu teño a viña cuidada, facemos menos escándalo, por decirlo así, facemos menos deriva. Entre esas boas prácticas, unha das elementais é ter en conta as condicións meteorolóxicas a hora de aplicar tratamentos. Temos ferramentas, temos unhas previsións climatolóxicas onde nos din, pois mira, a partir de tal hora, pois hai máis vento, hai previsión de chuvia. Entonces recomendamos a todos os viticultores que estean atentos a esas ferramentas, ou senón que chamen aos técnicos que lle podemos asesorar eso para facelo sempre, pois cando as previsións meteorolóxicas así o permitan, donde non haxa risco de chuvia inminente, nin velocidades de vento de máis de 11 km/h. A outra pata das boas prácticas céntrase na regulación das máquinas a través de dúas ferramentas, cantidade de aire e boquillas. Cantidade de aire que se regula pois coa revolución do tractor. A veces nós incluso recomendamos aos viticultores que máquinas grandes nestas primeiras veces tapen parte da admisión do aire para que non colla tanto aire non transporte, e despois outra ferramenta grande é o tipo de boquillas. Hoxe no mercado hai un tipo de boquillas que teñen o tamaño de gota máis grosa, non voa tanto, entonces pois combinando esas dúas técnicas, a velocidade de traballo ou vou facer dos viticultores, pois se pode facer pois do xeito máis respetuoso. Esta xornada encadrase dentro das actividades divulgativas organizadas por Martín Kodax. A cooperativa, ademais, lanza cada semana un boletín informativo pros viticultores que tamén poden trasladar as súas consultas aos técnicos de xeito presencial a través da agrotenda. Falamos agora de turismo. O delegado territorial da Xunta en Pontevedra visitou este venres o Hotel Vila de Covelo, en Poio. Trátase dun dos establecementos beneficiados pola convocatoria do pasado ano das axudas do Goberno galego para a mellora de complexos turísticos. En concreto, esta empresa recibiu unha achega de máis de 31.000 euros que lle permitiu renovar o ascensor. Ademais, modificaron os cuartos de baño de 7 habitacións, facéndoos máis accesibles ao sustituir as bañeiras por pratos de ducha. Agustín Reguera apuntou tamén que o prazo para solicitar a nova convocatoria destas axudas rematou a principios desta semana e volveu ser un éxito ao rexistrar máis de 390 solicitudes en toda Galicia, das cales 153 corresponden a empresas da provincia de Pontevedra. Pola súa banda, os responsables deste hotel de Poio destacaron a importancia deste tipo de axudas para poder afrontar a renovación das súas instalacións e ofrecer aos visitantes uns servizos de mellor calidade. A Xunta de Galicia está comprometida co turismo e axuda mediante
os procesos de liñas de actuación aos distintos establecementos hoteleiros e tamén hosteleiros. E, por tanto, estamos encantados de que hoteles como Villa Covelo pois acadaran este tipo de axudas que, entre outras cousas, pois melloraron a accesibilidade cunha mellora do ascensor e tamén pois cambiaron en algunhas habitacións pois bañeiras por duchas. Nós non somos como as empresas de Canarias, nin do Levante, nin o sur español. Somos pymes, algunhas microempresas. Estas axudas, que aunque non sexan tan grandiosas nin tan cuantiosas, son moi importantes para nós. Permítenos renovar e reformar as nosas instalacións, estar sempre pois que Galicia teña unha aposta propoña un turismo de calidade. Nova iniciativa do Concello de Pontevedra para dinamizar o mercado de abastos. O goberno local traballa para habilitar un novo servizo, un espazo no que os usuarios poidan transformar produto local, pensado tanto para pequenos produtores ou pequenas empresas agroalimentarias. Estará situado no antigo espazo da Lonxa e contará co equipamento necesario para elaborar, por exemplo, marmeladas ou conservas. O primeiro paso será a realización dunha asistencia técnica para avaliar as súas necesidades. Sairá a licitación a vindeira semana por un importe de máis de 17.000 euros. Pontevedra quere encher de actividade a antiga lonxa do mercado de abastos. O espazo na planta baixa está actualmente baleiro e a intención do goberno é convertelo nun lugar de traballo compartido para a transformación de produto local. Queremos é que aí se poida transformar produto local. E dunha banda buscamos que sexan as persoas pois que teñen excedente nas súas hortas, pois poidan facer aí o proceso de transformación, e de outro lado tamén queremos orientalo o apoio de novas iniciativas gastronómicas ou agroalimentares, non? Este obradoiro estará totalmente equipado para elaborar, por exemplo, conservas, fermentos ou marmeladas e estará aberto a pequenas empresas agroalimentarias ou produtores particulares. Vamos te ensinar a facelo e logo tú tes un espazo, tú o podes facer na túa casa, efectivamente, pero tes un espazo como máis profesionalizado. Pero aparte de todo iso, hai o interesante conseguir o rexistro sanitario. Por que? Si tú consigues o rexistro sanitario e para conseguir ese rexistro sanitario si que non o podes facer na casa, vale? Tú podes comercializar o teu produto. E entón, antes de que bote a andar, o primeiro paso será avaliar as súas necesidades. Farase mediante unha asistencia técnica. A licitación abrirase a vindeira semana por un importe de 17.500 euros. A identificación de usos, si vai a valer para fermentos, si vai a valer para conservas, si vai a valer para outros usos e para outras posibles transformacións, vale? Porque temos que definilo, porque é en función dos usos os que nos van a permitir adquirir unha maquinaria ou outra, un equipamento ou outro. Esta iniciativa está marcada no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino financiado con fondos europeos Next Generation e súmase a outras propostas postas en marcha polo goberno local para revitalizar o mercado. De alimentación saudable, de aproveitar moitísimos recursos, e creo que é algo interesante que conxuga moi ben co que pretendemos do espazo, un proxecto asequível, porque non é un proxecto que se pode investir, e que permite ter o mercado funcionando. E se despois, aínda por riba, puidéramos combinar a mercado-producto, ali pois nos quedaba unha cousiña circular. Gulia subliñou o carácter innovador desta iniciativa participativa. Asegurou que non ten constancia de que exista un espazo urbano así noutra cidade galega, si existe unha iniciativa semellante no concello de Brión. Bueno, pois o xerme deste novo proxecto do Concello de Pontevedra foron os cursos A Despensa Viva no Mercado, a arte da fermentación. A proposta, dirixida a profesionais, tivo unha gran demanda. De feito, a primeira convocatoria celebrarase o 20 de abril e xa está completa. Por iso, o goberno local decidiu abrir a inscrición para unha nova xornada que se vai celebrar en maio.
Unha primeira parte, vamos a establecer as bases científicas e a seguridade alimentar da fermentación caseira, é dicir, que as persoas que asistan a este curso, en la que ten un perfil profesional, pois tamén está pensado para persoas que queren aprender a fermentar. O segundo sería a aplicación de técnicas de conservación do produto do mercado, é dicir, compramos abaixo, conservamos e podemos facelo nos mesmas, e tamén vai a tratar sobre o residuo cero e a cuestión das alimentacións saudáveis. Para as inscripcións habería que mandar un mail a fermentameconecta@gmail.com. Viva a nai que te criou, ese é o nome da nova campaña de Zona Aberta de Vilagarcía para celebrar o Día da Nai. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade organiza un sorteo no que se pon en xogo unha experiencia para dúas persoas, que inclúe un almorzo e un xantar nos establecementos asociados, tamén beleza e cuidados e unha tarde de compras. Un premio valorado en 500 euros. Para participar basta con depositar nos locais adheridos á Zona Aberta o ticket de compra para entrar logo neste sorteo. Ademais, seguindo a tradición do colectivo, vaise agasallar un canastro con produtos á familia do primeiro bebé que naza ese día, o Día da Nai, no Hospital do Salnés. O colectivo de comerciantes e hostaleiros apunta que a da Nai é unha das campañas máis importantes de todas as que organizan. Este ano o agasallo que vamos a ter, que consistirá como sempre pois cubrir os tickets, deixalos nos establecementos asociados, un día de experiencias para dúas personas, para o que escolla nai, sabes? Un día de desayuno para incluir a hostelería, belleza, cuidado, unha comida tamén que inclúe a hostelería e unha tarde de compras. Eso todo por un valor de 500 euros. Temos que pedir unha vez máis a toda a veciñanza de toda a comarca do Salnés que nos visita día tras día a unha cidade tan dinámica como esta, con o tecido comercial e hosteleiro tan importante que temos, pois que se volquen nesta campaña, que disfruten da campaña que un ano máis crea Zona Aberta, pero sempre con algunha novidade, que o Concello está para apoiarvos en todo o que poidamos, como sabedes. E a Asociación de Empresarios de Ribeira volve sortear 1.000 euros como premio estrela da campaña do Día da Nai. Repartiránse ademais outros agasallos como ceas e vales para compras ou gasolina. Medio cento de establecementos participarán na campaña do Día da Nai que pon en marcha a Asociación de Empresarios de Ribeira en colaboración co Concello a partir do próximo luns. O premio principal será un cheque de 1.000 euros para gastar nun só día, aínda que se sortearán tamén outros agasallos. Este ano tamén queremos darlle as gracias, en este caso, á Xunta de Galicia, a colaboración tamén do Concello de Ribeira, a Restauración Chicolino, Gasolinería Cepsa de Ribeira, e tamén ao hipermercado Gadis, nos que tamén colaboran con nós para dar tamén pois uns premios do Día da Nai, non? Este ano vamos a poñer outra vez 1.000 euros do primeiro premio para gastar nun solo día. Vamos a ter tamén unha cena para dúas persoas valoradas en 100 euros, 2 cheques de regalos de 50 euros cada un para gastar no hipermercado Gadis e 50 euros para repostar na gasolería Cepsa. Como en anteriores edicións, durante toda a xornada circulará polo centro da vila o tren infantil, aínda que desta volta será imprescindible presentar un ticket de compra para subir. Para facilitar as compras, a asociación repartirá 5.000 tickets de aparcamento gratuito entre os clientes, que dispoñen ademais de outras opcións para estacionar en pleno centro da vila. Efectivamente, en Ribeira pois contamos con aparcadoiros disuasorios que están pois no casco urbano, pero tamén temos eses dous parkings, pois un de titularidade municipal e un de titularidade privada, cos que Centro Comercial Aberto Viamare pois ten os seus convenios que todos os comercios que participan nesta campaña, comercios locales de restauración, que son prácticamente pois 50 locales, pois teñen eses bonos para poder facilitar o aparcamento para que ninguén teña excusa para decir que vai a outro sitio e non a Ribeira porque non se pode aparcar. Efectivamente, ademais de todos esos precios que hoxe en día no Centenario pois son moitísimo máis accesibles para toda a veciñanza que queira visitarnos, pois non só de todas as nosas parroquias, sino tamén de municipios veciños. A alcaldesa anunciou ademais que o Concello está a traballar en novas iniciativas para dinamizar as rúas comerciais e fortalecer o tecido económico, que serán presentadas nos próximos días.
E o sábado, día 2 de maio, terá lugar unha cita xa consolidada no calendario de eventos de Boiro. Maio Vintage reunirá na Rúa Peonil a numerosos colectivos e asociacións con diferentes propostas que buscan dinamizar o tecido comercial e hostaleiro da vila. Boiro dá benvida á primavera con Maio Vintage, unha adaptación da Festa dos Maios que abre o calendario de eventos ao aire libre. Será o día 2 con diferentes escenarios ao longo da Rúa Peonil, na que as propostas culturais mesturaranse cos numerosos postos no mercado. Están abertas as inscricións para os puestos. O ano pasado tuvemos alrededor de 75-78 puestos na calle Peonil. Tuvemos que ir medrando porque cada vez había máis xente que quería vir a expoñer aquí as súas obras, as súas cousas, ben sea pois de roupa, de manualidades, e incluso, bueno, sempre colaboran en este día Ámbar, que fai, bueno, pois con unha pequena obra durante o longo do día. E despois o que temos é dividida a Rúa Peonil pois con diferentes tipos de música ao longo de todo o día, e involúcranse pois moitísimo comercio local, por eso está aí o AVE, e despois tamén a hostelería. Este ano colabora na organización o colectivo de voluntariado Turbina, que anima a veciñanza a participar no evento, acudindo ademais con vestimenta inspirada nos anos 30. Este ano, o voluntariado de Turbina Especial colabora na organización do Maio Vintage aquí na vila de Boiro. Principalmente imos a distribuir os lugares dentro de toda a Rúa Peonil, onde se van a colocar as entidades colaboradoras cos seus postos e tamén os escenarios para os concertos e outras actividades. E tamén o mesmo día estaremos varias persoas dispoñibles para a necesidade que teña calquera persoa no momento de poderlle axudar. Faremos ao longo do día o Maio Colaborativo, unha festa tradicional galega, e ademais faremos os obradoiros para os rapaces. Os interesados en montar un posto aínda están a tempo de inscribirse a través do enderezo electrónico ideasamoreas@gmail.com. As bases xa están dispoñibles na web municipal. O Portonovo gastronómico segue medrando, 21 establecementos, dous máis que o ano pasado, participan este ano nesta cita impulsada polo Concello de Sanxenxo. Na ponte do 1º de maio, a localidade ofrecerá unha completa variedade de tapas, todas elas coa raia como protagonista. Ademais, salienta tamén o reforzo da programación paralela co regreso do Raia Rock, un concerto de treixadura ou un festival de baile con varias agrupacións locais. Na ponte festiva do 1º de maio, Portonovo acende os seus fogóns para presumir do seu bo facer gastronómico. A localidade acolle unha nova edición da súa renovada Festa da Raia con protagonismo absoluto pros locais hostaleiros da zona. 21 empresarios que fixeron a oferta gastronómica deste evento, desta festa. As 21 propostas teñen como ingrediente común a emblemática raia, ofertaránse a 5 euros entre o 1 e o 3 de maio. Taquiños de raia con crema de pataca e cítrico de alioli. A nosa proposta é unha ensaladilla de langostinos con ovo fritido e unhas tostadiñas de pan de allo. Un escabeche blanco, sí, con raya, mexillón, gambón, con enriquecida con couve-flor. Este ano apostamos por unhas croquetas de raya encaldeirada coa súa patatiña coallada. Hemos convertido el calamar de aquí en un hand roll, sushi, con alioli negro. Estes son algúns exemplos desa parte gastronómica, pero ademais o Concello reforzou a programación paralela con actividades culturais e de lecer, apostando desta volta por pechar o tráfico á avenida Rafael Picó. Vai a ir unha feria de artesanía, de produtos de cuero e demais, no que vai en colaboración coa Asociación contra o Cáncer de aquí de Portonovo. Na parte izquierda van a estar os amigos de Ollares con 9 mupis con fotos que eu ainda non vin, espero que me sorprendades, fotos antigas da Raia, desta festa. Tamén van a estar os amigos da Adorna con unha exposición das súas dornas e con talleres para nenos. O espazo incluirá tamén unha zona infantil con xogos tradicionais e outra zona para as actuacións musicais. Neste apartado salienta o regreso do Raia Rock o 1 de maio. A ver se damos un impulso. E aquí contratamos a dúas bandas, que unha é de Boderex e a outra é Boyanca Costova,
que por cierto entereime agora que esta noite sacou o último disco, Boyanca Costova. Na noite do sábado día 2 haberá un concerto de treixadura na mesma xornada na que está previsto un festival de baile tradicional e cantos de taberna con varias formacións locais. O domingo amenizará a sesión vermú Cantos da Terra. Durante os 3 días de Portonovo gastronómico haberá tamén animación de rúa cos festicultores, fanfarria furruxa, lembranzas e os gatiños de Portonovo. E seguimos con cultura. A Deputación da Coruña destinará preto de 22.000 euros para apoiar o Festival Vila do Mar de Rianxo. Esta chega enmarcase na aposta da Administración Provincial polo muralismo que evidencian os máis de 145.000 euros que investirá este ano en 5 grandes pintura mural. Xunto co de Rianxo figuran o Rexenera Fest de Carballo, o evento de arte pública de Ordes ou as Pontes en Pezas e o cromático Mural Fest de Cambre. Grazas a esta liña de subvencións, os concellos poderán recuperar espazos degradados transformando as fachadas de edificios en lenzos nos que os muralistas plasman as súas pinturas de vanguarda, converténdose tamén nun atractivo turístico. E falamos agora do espectáculo de música tradicional que as agrupacións Bailadela e as Sete Linguas da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, coa colaboración do Concello de Ribeira, volverán levar a escena o vindeiro sábado 25 de abril ás 8 da tarde no novo Auditorio Municipal. O espectáculo titulado As que cortan o bacallau xa foi estreado no Nadal e unha das homenaxes ás mulleres da conserva, aínda que desta vez con referencia tamén á Revolución dos Carabeis de Portugal que rematou coa ditadura de Salazar. A entrada é de balde, podéndose retirar o mesmo día do espectáculo media hora antes da apertura de portas. Os afeccionados ao mundo do motor teñen unha cita a partir deste venres en Noia coa disputa da 40ª edición do Rally de Noia. Dende primeiras horas desta tarde en Labarta, os vehículos participantes, uns 140, iniciaron as verificacións técnicas para logo participar na cerimonia inaugural que se desenvolveu na Alameda, o carón do Concello. Aínda así, o grosso da proba transcorrerá na xornada deste sábado coa disputa dos diferentes tramos, cun percorrido total de 172 km, dos que ao redor de 90 serán cronometrados. Un dos principais favoritos para levar a victoria na proba será o piloto Daniel Verdomás, que lidera actualmente o Campeonato Galego de Asfalto, despois da primeira proba celebrada en Lalín. Terá como principais rivais a Alberto Meira ou Iago Caamaño. De seguro que o bo tempo e as altas temperaturas previstas para este sábado propiciarán tamén a presenza de numerosos seareiros nas marxes das diferentes estradas polas que transcorrerá o rally, o ser ademais unha das probas de motor máis concorridas das que se celebran no marco do Campeonato Galego de Especialidade. Bueno, pois imos ir marchando, rematando o informativo de hoxe, visitando unha nova exposición no Auditorio Municipal de Rianxo. Trátase da mostra Lápice Acrílico do artista local, nado na parroquia de Asados, Alberto Rodríguez. A mostra estará aberta ao público ata o vindeiro 9 de maio. Unha boa proposta para esta fin de semana na que agardamos que desfruten. Graciñas, como sempre, por estaren aí.